Bueno, ahora vamos a falar do barco volanteiro, porque antes falamos da volanta e nunca había dúda de que tiña que ter o barco adecuado. O barco volanteiro, o bote volanteiro, como se lle chamaba, é a embarcación de pesca máis antigua que temos tamén. Eso podese dicir cos ollos cerrados. É a primeiro barco grande que tivemos no noso porto antiguamente. Isto data, eu creo, por as informacións que teño, de 1780, 1770, bueno, década arriba, década abaixo, non? Estes barcos estuveron un siglo, como mínimo un siglo, anduveron aí traballando un siglo, aunque logo se perfeccionaron, que despois do volanteiro veo o molleiro, pero tamén era un bote, tamén era bote. Bueno, estes eran uns barcos bastante peculiares, eran barcos grandes que levaban a tripulación de 12, 13, 14, 15, hasta 17 homens, chegaban a levar a bordo, porque todo era golpe de remo. Era golpe de remo, tiña un timón moi, moi, como diría eu, non moi clásico, era os primeiros tiñan pala, non era timón de timón vertical, sino como se fora unha pica dunha trainera, era un remo grande. Claro, tiñan 5, 6 pares de remos. E iso todo era a golpe de remo e de vela. Entonces eran maniobras moi pesadas e levaban moita xente. Tamén non había onde traballar e a xente pois iba prácticamente por a comida. Aí levábase aparellos, levaban todo o mundo, levaba aparellos. Algúns puñía o armador, outros puñía o mariñeiro, se tiña podía facer aparellos, pois levaban dúas, tres redes cada un. E se había un señor que iba a pedir plaza, traballo e non tiña, pois a mellor o propio armador dicíalle, bueno, te poño as redes, e logo a medias o sea, o que ganaban cada parte, pois levaban a mitad pa un e a mitad pa outro. Un levaba parte do aparello, outro levaba parte personal do seu traballo. En fin, eso non tiñan outros medios, tiñan unha maniobra moi rústica, toda era vela, era unha vela moi pesada, a maniobra pesada porque o palo iba, según me comentaron, iba encima de cuñas, tiña o pousamastros, abaixo había un furo no plan, un burato donde metían o pé do palo, e logo arriba, o buraco que leva o pousamastros, que era o banco de proa, donde vai o palo, e sube firme con cuñas, para logo poderlo, cando era cambiar, ou había que cambiar a vela, se viña no mar ou viña na terra no bordo, pois había que sacar esas cuñas para poder mover o palo, e bueno, era pesadísima. De feito, se me comentaba meu pai aquí mismo no furabarcos, nunha recalada que viñeron, onde era un entrado no porto, que total eso estaba a 100 e pico de metros ou 200 metros polo norte, foron cambiar a vela, tardaron moito a facer ese movimento, botou sin terra, parece ser, un golpe de mar, botou sin terra, parece ser que morreron 6 mariñeiros. Bueno, pero en fin, era así. Eses botes traballaban coa volanta, e logo virobran, traballaban volante máis o xeito. Dícese que chegaron a tomar de Aveiro, a Sardiña. Cando non había Sardiña por aquí, pois había que botarse ao medio do mar, que naquela eran homens valentes, tiñan moitos conocimentos do que era o tempo, tiñanse que valer de ciertas intuicións, eran auténticos mariñeros, auténticos lobos de mar. Hoxe basámonos, temos moita tecnoloxía, danos os partes todas as horas, temos un teléfono, que no propio teléfono danos o parte instantáneo, en fin, non tiñan medios de electrónicos, a única maneira para conocer o terreno era a base dun seveiro, que primeiro seveiro, antes do seveiro era unha pedra, solo metían no extremo dunha liña unha pedra, polo toque sabían ser area, ser fango ou ser pedra. Despois se inventaron nun tubo de ferro de 30, 40 centímetros, enchíamo de pedras ou de cemento, de cualquier cousa que tuera peso, e deixaban 4 ou 5 centímetros, e iso yo rellenaban con sebo de vaca, a grasa da vaca derretida, e iso yo rellenaban, ou cun xabón, que valía igual. Entón o soltaban, e ao chegar abaixo, daban 2, 3, 4 golpes, e sabía area, viña gravada area ali, e se era pedra, viñan os buratos limpios, entón sabíase que era pedra. E se era outra clase de area gorda, area fina ou fango, pois a muestra viña na boca do tubo. Esa era
a sonda, o sonar ou a sonda que lle podemos chamar a nós hoxe, os equipos electrónicos que tiñan. Eses, eles tiñan eso, unha pedra nun extremo e veña a sondar polos toques, tiñan unha sensibilidade especial porque tiñan que valerse deso. A intuición, isto é pedra polo toque que lle daban, será fango, clávaselle, e o fango é moi blando, non se sinto toque, e a area sintese un toque, pero menor, un toque con menos intensidade. O toque máis fuerte, de máis intensidade, é na roca, na pedra. E eles querían largar os aparellos na pedra, normalmente, que era onde iban as merluzas, onde se pescaban as merluzas. E é o oficio que desarrollaban. Que cando tiñan que ir pa Poua derribados, porque non podían, había mal tempo, non podían vir pa España, pois eles andaban cun sal a base de salazón. Toda era a base de salazón. E se iban a Sardiña, chegaban hasta Beiro, iban, metíanse no medio mar, e botaban días e días a remo e a vela. Les tiñan que traer algo pa cá. Entonces a Sardiña que pescaban, ya salaban, e facían de comer como podían a bordo, e outro día, hasta que dedicaba o patrón, hasta que mandaba virse para casa. Xa non era a primeira vez que viñan para casa de 7-8 días de traballo, según comentan, e ao chegar a mellor aquí, cerca da costa española, aparecía a sardiña, botaban a sardiña, e estaba a sardiña en cantidad, tiñan que botar todo aquel traballo de 7-8 días fora e meter sardiña fresca. Eso xa, según eles, eu ollo comentar aos vellos que non era a primeira vez, iso ocorría moitas veces, iso ocorría moitas veces, ben, pero eso foron así durante 60 ou 70 anos. Logo se, como todas as cousas, foron a mellorar tal, e prepararon saliu o bote molleiro. O bote molleiro era máis pequeno, máis cativo, pero tiña unha maniobra máis rápida, xa o palo era máis pequeno, o velo máis pequena, xa tiña no pousamastres abaixo, tiña tres buratos, pa, sabía que inclinar a vela, poñer máis de ré, pasaban po burato de proa, po de popa ou po do medio. Tiña moitas maneiras de traballar. Era máis leve, xa tiña un timón normal, timón vertical, leva menos tripulación, pero existía igual a volante, era o mismo, que era un aparello máis ou menos de 40 brazas, 40 metros, mallas de alto, de 16 centímetros, 17, non sei, máis ou, pero por aí estaba. Eu, os que eu vin cando era rapaz, que eu vin os, tuvimos nas mans, por aí querían 16 centímetros cada malla, malla que hoxe iso é impensable, hoxe se bota esa malla o mar non se colle ningún peixe, sería moi difícil, de máximo a calidad de material que estaba armado, porque era de cáñamo ou algodón. Cáñamo ou algodón. Bueno, pois este bote volanteiro foi o que chegou hasta os últimos días, que estuvo hasta 1916, deixou de traballar, e logo estuvo varado, 3 ou 4 anos máis, varados, empezaron a vir as gamelas, porque a primeira gamela xa entrou no 1873, a primeira gamela, chamase Casilda, valeu 40 pesetas, eu agora non me acordo das, pero creo que tiña aí sobre 3 metros e algo de eslora, un contorno de 2,90 metros, unha manga de 1,90 metros ou así, unha cousa, tuve os datos pero agora non me acordo. Esa foi a primeira gamela que está en capitanía registrada, no 1873. Esa foi a primeira gamela. Ben fora, por as condicións que o porto xa iban adaptando o porto, a pesar que o porto non estuvo terminado hasta 1900 e algo, pero, en fin, logo fixeronse, en fin, foronse perfeccionando a embarcación, buscar a maneira de ser máis fácil, porque xa iban dous homens, podían ir dous homens ao mar, xa con menos aparellos, en fin, era máis manexable coa vela, se movía moito máis rápido, con menos vento, movíase máis rápido, era máis áxil, para todas as cousas. Como todas as cousas, se foi perfeccionando, tanto nos barcos, como en todo, de feito a propia volanta, foi se perfeccionando de tal maneira, que eu ainda traballei, coa miña edad, traballei hasta ainda 20 anos coa volanta. Traballei 20 anos coa volanta. Un impas, e unha época que se deixou de traballar, non? Pero cando eu era rapaz, con 12, 13 anos xa empezaron outra vez a desarrollar a volanta,
Eu traballei a volanta hasta incluso en Gran Sol, nos bancos de Porcupín. Largou a volanta desde Irlanda hasta Mauritania. Hasta o sur de Mauritania traballouse ca volanta. Toda esa costa. Pero claro, foron diferentes épocas xa últimamente. Xa eran as cordas, as trallas de nylon. O fío era, perdón, de polietileno. O fío era de nylon. Os corchos eran as marolas, as bolas marolas ou outra cousa calquera que se podía. Ora hai pipos, ahora chamase pipos, que siga vendo volanta, pero con outra malla, xa é de seda, sedal, de tanza, e antes eran de fío. Unha perfeccionándose totalmente, cada de ano a ano, tanto a armadura como todo. Ahora prácticamente a volanta pois pesca bisugo, merluza e pouco máis, e xurelo, 4 xurelos ou sardas, donde naquel entonces había moito peixe, moito tiburón, moita clase de tiburón, e pescábase tiburón, tanto quellas como marraxos, canexas, melcas, cazóns, patarroxas, e non sei se chamamos de pan de inverno, había que abrilos, secalos e logo guardalos, porque non había outra cousa, iso era o que se comía de inverno, con 4 berzas ou 4 patacas ou que as tiña, iso era o que se comía de inverno, porque a merluza era para vender, para poder facer diñeiro, e o resto, eso, guardábase nun arcás, e eu chamaballe a saljadeira do mariñeiro, era o porco do mariñeiro, era eso, que pescábamos de bramo, peixe, o que ahora lle chamamos descartes, eso nos aproveitámolo, secábamolo, era o que comíamos de inverno, era a nosa dieta alimenticia que tiñamos, non tiñamos outra cousa que comer, porque non había cadenas de alimentación, nin cadenas de frío, non había nada, e sabía que o que sobraba nunha época había que guardalo para comelo noutra. Ou ben a salazón, salado, ou senón, seco. Eso é o que había que comer hasta que viñera outra, pasaban as invernadas, hasta que viñera, por exemplo, no mes de octubre, naquele entonces, setiembre, octubre, metía o inverno. Era moi difícil que se foran largar a redes ao mar. Moi difícil. En algún momento puntual se podía ir, pero a riesgo de perdelas. E logo, xa no mes de maio, abril, maio, empezaban a salir os volanteiros a traballar xa. Había os seus problemas, porque había ainda unha quincena de mal tempo, como algunhas veces hasta no mes de junio fai mal tempo, non? Bueno, pues, naquel entón era igual. Pero bueno, dedicaban xa a partir do mes de maio en adiante, xa se traballaba volante, entonces xa se recibía peixe fresco, xa había no pueblo outro sistema de comercio, pero que era o inverno, había que comer aquel peixe seco, sacar de a piel, que era lixa pura, botalo de mollo debaixo dun canal da chuvia, e o que tiña patacas, o que tiña conversas, berzas, ese non solo, e o que tiña aceite podía lle botar, e o que non comía sin aceite, e como fora. Isto foi un porto que pasou as moi mal, por as características que temos, non? Temos mar aberto, os barcos eran pequenos, estamos lexos dos grandes núcleos para poder vender peixe ou poder refugiarnos, que últimamente os primeiros barcos nos tiñamos que ir para Bayona ou meternos no río Miño tiñamos o problema de que cando hai mar cerra a boca total e xa se perderon varias vidas humanas, en fin, nos estamos nun sitio de feito. Sempre tuvemos que andar de emigrantes. Da hoxe, en día, no 1200, ahora que estamos a falar, no 2013, non temos un porto. É unha bastante curioso. Me parece que de juzgado de guardia. Temos a flota máis grande do país espada e non temos porto. Eu ando por África, por toda África, estuve en moitos portos e non vin en ningún sitio que tuveran flota e que non tuveran porto. O único sitio no mundo, creo que no mundo, que ten unha flota de primeira calidad, a máis grande de Europa, a flota mellor de Europa do peixe espada. Temos barcos no Atlántico Norte, no Atlántico Sur, por as Azores, no Pacífico, no Índico, e non temos porto. E chegou a haber 97 ou 80 tantas empresas congeladoras, barcos congeladores. Como se pode explicar que tanta empresa que non teñen porto? Que pasa? Non pagan estes homens os direitos? Son empresas, son españoles como todos, todas as empresas pagaron os seus direitos. Entonces, por capricho de alguna persona que non sei quen, pero me dou unha idea, non se lle fixo porto a guardia, e non se lle fixo, e non se lle facerá, porque agora, na época que estamos, agora non hai un cadelo.
están levando todo.